Imos coa información deportiva, xornadas complicadas na primeira Futgal. O Abanqueira e o ES de Esteirana conseguiron remontar os seus enfrontamentos con fortes empates, mentres que o Unión e o Valiño non correron a mesma sorte. A quinta xornada para os equipos da primeira Futgal gardaba esperanzas para os da comarca, pero a pesar da actitude das gañas, os obxectivos de todos eles non lograron acadarse. O Unión xogou a domicilio contra o equipo de Arcade, rival que se impuxo con forza e logrou vencer aos dasados. Os do Barbanza comenzaron perdendo cando no minuto 57 Islam El Ourari tirou a portería contraria marcando o primeiro gol do partido. Foi no 80 que o Unión, por parte de Ismael Cerqueiras, conseguiu marcar o gol que os levaría a empatar. Pero a situación deu unha volta de torcas nos últimos 5 minutos, momento no que o CD Arcade logrou acadar un imperioso 3-1 no marcador. Con estes resultados, o Unión frea no seu ascenso na clasificación xeral, quedando nun quinto posto no taboleiro con 10 puntos. No caso do Valiño, seguiu os mesmos sendeiros que o CD Unión, perdendo ante un contundente Sporting Estrada, con un resultado final de 4-6. Durante a primeira metade, os crucenses mantivéronse en cabeza e coa alta posesión do balón, pero xa na segunda parte da xornada, os da Estrada sorpasaron con creces aos da comarca, conseguindo marcar un total de 6 goles na portería rival. Desta maneira, os obxectivos de ascender do último posto do taboleiro por parte do ES de Valiño por agora non se acadan. Pola súa banda, o Abanqueiro impuxo unha gran actitude contra o Marcón Atlético, acadando un traballado empate a 1. Durante a primeira metade, o protagonismo levou no equipo de Pontevedra grazas ao gol por parte de Nicolás Iglesias. Xa na segunda metade, o Abanqueiro regresou con forzas e con gañas de cambiar o marcador, obxectivo que conseguiu Daniel Lorenzo cun tiro á portería rival no minuto 82 que os levou ao empate final. Os resultados finais acabaron cun descenso do Abanqueiro ao sexto lugar na clasificación xeral cun total de 8 puntos, pero aínda así mantéñense ocupando altos postos. No grupo 2, a Esteirana enfrontouse contra o Muxía intentando acadar a primeira vitoria da tempada, cousa que por agora parece non chegar. O partido estivo moi igualado en ambas partes, cun predominio do balón de ambos equipos que levou a un resultado final de empate a 2. Con estes resultados, o Esteirana non conseguiu ascender da última posición do taboleiro xeral.